Ola meus amores, benvidos un día máis a este meu humilde canal. Notades unha pequena novedade, que neste vídeo vou falar galego, porque o plato que vou facer é un plato típico de Galicia e que menos que falar en galego. Vamos a pasar a ver os ingredientes deste plato que quere ser unha combinación de algo tradicional, que serían as filloas, pero por outra banda intentar traer un pouquiño a nosa actualidade botándolle ingredientes un pouquinho máis sanos. Os ingredientes son moi sencillos. Precisamos 100 gramos de fariña integral con un chisco de sal. Por outro lado, 400 ml de leite enteira e un pouquinho de manteiga para empezar a facer as filloas, despois xa non vai facer falta, e 2 ovos. Vamos a empezar a facer a mezcla. Que faz, Marina? Leite. Ahora botamos o leite. Botamos leite, Marina. A fariña. Unha pizquiña de sal. Non son crepes nen tortitas, estos son filloas e ten que quedar moi líquido para que despois a filloa quede moi finiña. Vou no batir e volvemos. Bueno, vedes que isto queda moi líquido. Esta realmente é a masa das filloas, é unha masa líquida. Se agora as fixéramos de sangre, o que faríamos sería botarlle un chisquiño de sangre aquí. Hai xente que as fai saladas e xente que as fai dulces. A miña nai, por exemplo, facíaas moi ricas e botáballe un chisquiño de nada de sangre e anís. E que ricas estaban. Se alguén as fai na casa, por favor, que se acorde de min, En Galicia, poderíase facer un estudio de todos os tipos de filloas diferentes que hai. Entre dulces, saladas, con auga, con caldo, con leite. E todas están boísimas. Hai sitios onde se toman para acompañar ao cocido e hai sitios onde se toman de postre. Bueno, é increíble a riqueza que temos sen ter que sair fora de Galicia. Vou utilizar a manteiga para untar un pouquiño toda a sartén. Realmente só fai falta na primeira. Hai un truco. Se eu collese agora a cuchara e botase pouca cantidade para que quedasen fininhas, probablemente me quedasen zonas en cubrir. O que fago é botar moito, estendelo ben e despois o sobrante botalo outra vez aquí. Mirade. Vedes? Así queda fininha. Non, isto non son tortitas nin crepes. Son filloas. Se queredes facer crepes, teño a receta nos vídeos anteriores. Pero hoxe facemos filloas. Así que vexamos que xa empeza a estar sequita, porque se vai despegando polos bordes, e senón tamén axudamos nos con unha espátula, vale, a que se despegue. Que maravilloso sería ter aquí un filloeiro, Pero bueno, con esta de nova tecnología, apañámonos ben. Ahora, con cuidado, collemos a filloa cas mans e damos a volta. Como vamos a acompañar isto? Pois mirad, vende con algo salado, con un poquinho de queixo xamón ou cocido, con un poquinho de mel, con mermelada, de que isto é, pois podes asimilar un crepe. Como non leva azúcar a masa, podes facer o ben dulce ou ben salado. Miña nai, cando as facía na casa, o que lle botaba era que tiña unha taciña ao lado con azúcar e canela xa mezclado, entón ela iba xa botando. Facía unha filloa, botaba xa azúcar e canela. Volvo a decir, se alguén fai filloas de sangre dulces, por favor que me avise que teño moitísimas ganas de comela. Ou incluso que me faga matanza, que me faga checar un pouquinho de sangre, por favor. E alguén dirá, bah, que asco, pois non. Entonces non comemos o fígado. Bueno, pois vedes, xa está feita. Mirade que doado. Pois nada, meus amores, aquí me quedo facendo filloas, que a verdade é que decir que cando un está acompañado facéndoles é moi agradecido, pero se está solo, non dá pasado tempo. Pero bueno, vou seguir, agradezo vos que me acompañades neste vídeo, se queredes ver un pouquinho máis, suscribidevos. E, por certo, non deixedes de visitar a miña páxina web, unamirinda.com. Vale? Moitas gracias e un bico tremendo. ¡Mua!